Pois isto é un pouquiño o que é o proxecto Milchain. Aquí moito xa conocedes, pero chegaría desde a parte que vemos aquí máis izquierda de ganaderías, desde o tanque, desde o robot de ordeño, de toda a información que teñen as ganaderías e que non teñen, tamén como decías tú, Manuel, pois que non está organizada, está alrededor da ganadería ou dentro, pero non ten un sistema lógico de recollida de dato, que polo menos nin que o gandeiro sabe a información que está ao seu alrededor, co cual aquí, tanto Micode, PSBet e Inogando, pois van facer muchísimo traballo, que están agora con esa fase inicial de toma de requisitos, de xa sensorizar a granxa Campus Terra, que é un pouco o noso laboratorio de traballo. Entón estamos nesa fase, por ese lado máis de ganaderías, de ter claro ao que nos enfocamos, porque é un proxecto sin perder o foco, é un proxecto de trazabilidade co cual chegaremos de ganadería ao consumidor final. Entón aí sí que queríamos, dividindo aquí a estas tres cadenas, pois telas claras, desde ganadería a consumidor. Entón aí nesa parte de izquierda que vedes, pois é onde van a poñer máis energía tres participantes do consorcio. Despois, a nivel xa dentro do que é a industria, dentro do que é a plataforma que vai controlar, pois é un pouquiño a través dese blockchain e de inteligencia artificial. Entrará aí tamén o Instituto Tecnológico de Galicia para que todo iso que se vai subindo da ganadería vai incorporándose a unha plataforma na nube, con lo cual aí tamén pois xa daremos un paraugas para que todo o que se está recollendo teña un sentido. E xa na parte dereita, que é a industria, onde está Leche Río, Proimais e ITG, tamén farán o seu esforzo, que está nesa fase inicial, de como manter toda esa trazabilidade nunha industria onde se xuntan todo o leite da todas as ganaderías de Leite Río, co cual aí tamén estamos nun período inicial de ver a que nos enfrentamos, porque é unha das industrias máis potentes de Galicia, co cual hai unha cantidad de leite diaria elevadísima, de moitas rutas de diferentes calidades, características, co cual aí tamén estamos nesa fase, ou en casi todo o que estades vendo aí, estamos na fase de toma de requisitos e empezar a traballar, porque é algo ambicioso e queremos facer moito estudio previo antes de empezar a enseñar nada, porque sabemos que é un reto compartido de todo o sector facer trazabilidade con blockchain en líquidos. A leite líquida genera ese reto de como de unha ganadería que pasa un camión, que logo pasa un silo pulmón e que logo pasa o bric, como poder facer unha trazabilidade acorde á normativa, pero tamén ao que demanda o consumidor. Por iso aquí na fase de consumidor, despois senón a mí na fase de dudas pode contestar como transmitir esa información ao consumidor final, porque aí creemos que é un reto compartido para toda a industria agroalimentaria de Galicia.